Os propietarios desta vivenda levan máis de 3 meses esperando a que as autoridades retiren un niño de velutinas asentado a poucos metros da súa casa, en concreto nesta torre de alta tensión. Os veciños detectaron este niño no mes de xuño e dende entón e a pesar dos seus continuos avisos, ninguén se fixo cargo da súa retirada. Chamamos a Xunta, chamamos ao Ayuntamiento e veo a rapazada da Xunta e quitou un nido que tiñamos tamén na casa do lado. Esa quitou non ben, e dixonos que este non o podía sacar porque había que sacar permiso a Fenosa, pero que iba a quedar como está porque Fenosa non nos iba a facer caso, que non iba a cortar a corriente. E así foi. Isto xa foi no mes de junio. A pesar da insistencia destes veciños, nin a Xunta de Galicia nin os responsables de Fenosa atenderon as súas peticións. Falamos con Fenosa, fomos a asunto deles varias veces, que non nos facían caso, despois viñeron aquí, e un día, uns que traballan para Fenosa, falan con meu marido, e dixeronlle que claro, que era un problema, porque non podían cortar a luz, que senón deixaban medio Pontevedra sin luz. E dixen, como nós non podemos estar así. Entonces aí, entre unhas cousas e outras, estiveron a falar se podían traer un aparello con unha cesta, dixéronmoslle que sí, que todo isto por aquí era, non sei que podían pasar, pois ni que xeran, pero non fixeron. E mentres estes veciños esperan a axuda por parte da Xunta ou de Fenosa, o tempo pasa e este niño de velutinas continúa medrando, unha situación que complica o día a día dos propietarios da vivenda. Non podemos estar aquí, no xardín, todo o verano non podemos estar, hasta a noite. E se vas a abrir o portal, porque tes que ir a abrir o portal, se tes que ir con cuidado de que non te ataquen, e se entras igual. E outro día estaba meu marido facendo aí na barbacoa, eso que estaba facendo a barbacoa, unha pouca carne e veu unha por el. E tuve que escapar para dentro e que se lle metía para dentro da casa, cerroulle a porta, pegou contra a porta. E cos cristales están sempre cerrados, abrímolos á noite, cando xa non hai nada de velutinas. Os veciños non están dispostos a seguir vivindo rodeados de velutinas e exixen que se adopten medidas urxentes.